Xa estamos de volta con unha nova sesión de contacontos virtual para os máis pequenos da casa. As contadoras nesta ocasión serán María, de Contos en Cueiros, Marta, do Contomar, e Ángeles e Bea, da Casa da Lectura. Con esta sesión xa nos despedimos desta tempada tan atípica das actividades de Espazo Lectura, na que nos vimos obrigados a reinventarnos e adaptar as nosas actividades ás circunstancias que estamos a vivir. Volveremos en outubro, pero esperamos poder facelo de maneira presencial, para poder disfrutar xuntos dos libros e da lectura, e como non tamén, da vosa compañía. Ata entón. Hola, hoxe, para os lectores máis novos de Espazo de Lectura, para os nosos cueiros, imos contar o conto de Crocodilo, de Antonio Rubio e Óscar Vilán, publicado por Calandraca. Agardamos que vos guste tanto como a nos. Verde, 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 o crocodilo que se perde. E sobe nun baúl, azul, azul, azul. E o baúl, nun castelo, adivinades de que cor? Amarelo, amarelo, amarelo. E o castelo, unha pedra, negra, negra, negra. E a pedra, nun tellado. Morado, morado, morado. E o tellado nunha granxa. Laranxa, laranxa, laranxa. E a granxa nun piolliño. Vermello, vermello, vermelliño. E agora que temos así todos os elementos do conto, podemos cantar unha pequena canción. Dice así. Verde, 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 o crocodilo que se perde, e sobe nun baúl, azul, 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 e o baúl nun castelo, amarelo, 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 e o castelo nunha pedra, negra, negra, negra. E a pedra nun tellado, morado, morado, morado. E o tellado nunha granxa, laranxa, laranxa, laranxa. E a granxa nun piolliño, vermello, vermello, vermelliño. E colorín colorado, este conto cheo de cores está contado. Hola. Eu vou vos contar este conto. Aborreceste, Minimoni? Ola, o meu nome é Mónica, mas todo o mundo me chama Minimoni. Aínda que xa son maior, será a gustarme as andoriñas, os doces, montar en bicicleta, regar as plantas, as historias que me conta mamá e pintar. Medrei tanto que xa vou ao cole dos maiores e todo, Por iso agora teño unha xenda onde apunto as cousas que fago cada día. E gústame todos os días da semana. Os luns reencontrome coas miñas amizades. Os martes adestro en hockey. Os mércores leo na biblioteca. Os xoves vou a un obradoiro de pintura. Estou aprendendo moitísimo. Os venres paso a tarde coa boa Lola. Os sábados imos de excursión. Mais os domingos non me gustan nada. Non hai nada que facer os domingos. Aborrézome moito. Os domingos non me gustan nada. Aborrecerse non serve para nada. Que podería facer para non aborrecerme? Xa sei, voulle preguntar ao rato que vive tras a porta vermella. Seguro que el sabe, sí. Boa idea.
Mais... o rato non sabe. Quizás che poda decir o coello. Oh? Boa idea. Pero... non... o coello non sabía. O morcego? Non... tampouco. A araña? Non... e a serpe? Non... non o saben. Pingüín! Ti sabes que podo facer para non aborrecerme? Non, non. Preguntaste yo a balea? Ah, non lle preguntei. Entón... cun anaco de papel fixo un avión e ala foi. Vamos alá. Mais... ninguén o sabe, nin a balea, nin os peixiños que viven con ela no mar. O elefante, ti saberás que podo facer para non aborrecerme? Non, pero quizáis o extraterrestre o saiba. O boa idea. Extraterrestre, vostede sabería que podo facer para non aborrecerme? Non. Pero... por que non lle preguntas a mamá? Ela igual sabe que podes facer. Iso sí que é unha boa idea, extraterrestre. Mamá! Que pasa, mini moni? Pero a ver, ti non te aborrecías? Lle dixo a nai. Eu. E colorín colorado, este conto está rematado. Monstruo azul, de Olga de Dios, de Edicións Apila. Hola. Eu son Monstro Rosa e vou vos a contar esta historia. Érase unha vez un lugar maravilloso, onde as aves voaban e cantaban de delicia, as nubes cambiaban de cor e ata as pedras sorrían. Nese lugar naceron Monstro Azul, Bocas, Monstro Laranxa, e Harry. E ali medraron. Bocas. A súa voz oíase durante todo o día. Bla, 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 bla. Monstro Laranxa. Coas súas longas pernas choutaba, choutaba e ata o ceo alcanzaba. Peum, peum, peum. Harry. Coa súa gran forza levantaba todas as pedras. Dende moi axiña sentiron que eles eran os mellores. Monstro Azul, mesmo tendo os brazos máis longos, aínda non sabía como usalos para ser dos mellores. A Monstro Azul gustáballe subir ao bosque porque dende alí gozaba observando o maravilloso lugar no que vivían. Cando estaban xuntos, pasaban o tempo rindo e xogando a ser os mellores. Pola mañá cantaban. Bocas facía o máis alto que ningún outro ser. La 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 la. Pola tarde choutaban. Monstro Laranxa ata as nubes chegaba. Piu, piu, piu. E ao chegar a noite xogaban coas pedras. Harry era o que as guindaba máis lonxe. Piu.
seguía sin saber qué facer coas súas longos brazos para ser dos mellores. Os demais dabanlle ideas que a él non lle gustaban. Ideas como espabuchar as nubes, quitar os peixes do da lagoa, arrancar árboles. Pasaron moitos días e moitas noites. Mostro Azul reparou en que o lugar estaba diferente. As nubes xa non cambiaban de cor, as aves nunca cantaban e ata as pedras deixaran de sorrir. Pero, por que non queredes ahogar con nós se somos os mellores? Mais ninguén lle contestaba. Mostro Azul, cun dos seus brazos, apertou a árbore. A árbore decidiuse a devolverlle a aperta. E conversaron. Dese xeito, Mostro Azul aprendeu a escoitar. Entón, cos seus longos brazos, Mostro Azul deulle unha aperta ao bosque enteiro. E escoitando e conversando, Mostro Azul puido entender o que sentían. Mostro Azul contoulle aos demais o que vivira no bosque e propúxolles que conversaran. Escoitando foi como aprenderon. Aprenderon a cantar coas aves. La, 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 la. A saltar sobre os nenúferes. Plan, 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 plan. E a construir coas pedras. Una, dúas, tres, catro, cinco, seis. Deste xeito conseguiron que aquel lugar maravilloso se convertese nun lugar mellor. Mira, cando eu cheguei alí, por primeira vez a ese lugar, Mostro Azul deume unha aperta monstruosa. E colorín colorado, este conto está rematado.